Os ladróns non descansan nin en tempos de pandemia. As vítimas do roubo nesta ocasión foron os científicos do Centro de Investigacións Mariñas de Vilanova. O botín sustraído foron 5.200 berberechos, que formaban parte dun estudo científico que buscaba mellorar a resistencia destes moluscos ao parásito Marteilia. Levamos casi 5 anos con unhas accións de investigación que buscaban encontrar, por unha parte, unha estirpe resistente ao esporozoo Martelia, que estaba afectando as poblacións de berberecho, e, por outra parte, buscar un híbrido entre o berberecho virollo e o berberecho normal para buscar especies resistentes á afectación pola Martelia. A investigación levaba case 5 anos de estudos. Os investigadores estaban a punto de pechar o proxecto coa terceira xeración destes berberechos, uns estudos únicos en todo o mundo. A investigación estaba xa finalizando. Estábamos plantexando unha nova acción donde xa con métodos moleculares poder acreditar esa resistencia que tiñamos constancia dela desde o momento en que conseguimos a generación terceira. Os científicos intentarán coas mostras do CIMA continuar coa investigación. No caso de que non sexa posible, o proxecto terá que volver reiniciarse dende prácticamente o punto inicial. Estas mostras, que si ben digo non teñen un gran valor comercial, si que tiñan un altísimo valor dentro do campo da investigación. Era unha posibilidade que tiñamos de atopar un berberecho resistente a este esporozoo, e agora, teremos que volver a empezar de cero. Este roubo supón un agravio para as investigacións dos científicos do CIMA, pero tamén para o sector marisqueiro. E que, polo tanto, ser desaprensivos que se dedican a facer este daño, pois o único que fan é a trancos a posible evolución positiva do sector marisqueiro. Dende o CIMA sinalan que os coñecementos obtidos coa investigación poderían axilizar os tempos, pero que aínda así habería que agardar uns cantos anos para rematar o proxecto. A Consellería xa presentou a denuncia ante a Garda Civil agardando ao menos atopar os culpables.